Podemos Galicia mostra o seu apoio á veciñanza de Barro afectada por 2 ordes de desafiuzamento. A formación rexistrou 2 preguntas no Congreso dos Deputados para que a problemática chegue ao debate nacional. Estamos aquí para denunciar a situación injusta que están sufrindo estas veciñas, porque ao final isto é responsabilidade da construtora e do constructor, que se encargou e que non fixo as cousas ben. Rexistramos xa no Congreso dos Diputados unha serie de preguntas para pedir ao Sareb que responda claramente cales son os motivos de por que non atende as demandas dos veciños e dos dos negocios afectados por esta situación. Dende Unidas Podemos reuníronse este xoves coa veciñanza. A súa intención é que co apoio do Congreso a Sareb negocie xustamente e cumpra coa súa misión pública. Se precisamente o Sareb se fixo con capital público, o que ten que estar o público non é a sacar beneficios, como dixen anteriormente, ten que estar para o servicio das familias e neste caso dos veciños de Barro. Para a veciñanza afectada, chegar ao Congreso dos Deputados é unha oportunidade de que a súa problemática teña visibilidade a nivel nacional. Pois supón que desde un concello tan pequeno que teña unha visibilidade tan grande, pois supón un paso moi importante e sobre todo que as cousas que conseguimos, que non conseguimos no xulgado, démolas conseguido a través de partidos políticos e da prensa, senón non tiñamos ningunha visibilidade, éramos invisibles para eles. A veciñanza de Barro continuará coas súas mobilizacións mentres a Sareb non lles venda os seus pisos. De feito, viaxarán a Madrid para protestar no propio Congreso dos Deputados.